día, queridiños alumnos e alumnas do CEIP de Callón, e benvidos á segunda edición de Radio Tubers, un programa radiofónico para falar de libros e animar a lectura. Hoxe vimos a recomendar lecturas de Roald Dahl, un dos escritores máis lidos polo público infantil, e que a verdade é que as súas historias son sempre moi divertidas e o seu relato non cansa. Isto fai que os seus libros se devoren e que queira seguir lendo todo o día. Para que saibades un pouco da súa vida, contovos que Roald Dahl foi espía, piloto de combate e estudioso do chocolate e, ademais de todo iso, involucrouse no desenvolvemento de proxectos médicos. Fixo moitos libros, dos máis coñecidos, Charlie, a fábrica de chocolate, Matilda e O gran xigante Molachón. E agora temos por aquí recomendacións deste autor dun alumnado de terceiro e cuarto. Imos coa primeira recomendación. Hola, Lucas. Hola, De que curso eres? de cuarto de primaria. E de que libro de Roald Dahl nos ves a falar? Las brujas, pero en versión cómic. Escrito por... Penélope Baguiu. De que trata ese conto? Un neto máis unha avoa están de vacacións nun hotel. O neno ten uns ratos por mascota. Descubre que nese hotel hai bruxas de verdade. E que lle pasa con eses ratos? As brujas fixeron unha reunión e eles foron a investigar e colléronos e convertíronos en ratos. Ai, pobriños, serán agora nenas rato. Gustouche? Si, moito. Por que? É moi emocionante e mola mogollón. Que dirías que che gustou máis, a peli, o conto tradicional ou esta versión cómica? A versión cómic. Por que motivo? É moi guai, non sei, encántame. Vale, moitas gracias pola túa recomendación. Vamos con outro alumno que temos por aquí para falarnos de Roald Dahl. Hola, Víctor. Hola, De que curso eres? de terceiro de primaria. De que libro nos ves a falar? De Agutrot, De que trata ese libro? de un chico que se quería casar con una señora, pero no le hacía caso porque tenía una tortuga, pero que quería que creciera, y el señor Hopi compró 140 tortugas, y cada vez que la señora Silver iba a trabajar ponía una tortuga más grande en su casa. Gustouche? Sí, Por que o recomendarías? ten un final moi divertido. E digo eu, entón o home pretendía enamorar a señora a base de tortugas. Canto máis grande, mellor, non? Sí, Xa me deixeches intrigada co final. É triste ou é feliz ese final? é moi feliz. Pois moitas gracias polas recomendacións de terceiro e cuarto e continuamos coas recomendacións de primeiro e segundo. Xa temos por aquí a dous participantes de primeiro e segundo e vamos coa primeira recomendación que nos la vai facer Mario. Hola, Mario. Hola, De que curso eres? de segundo de primaria. E de que libro de Roald Dahl nos ves a falar? Cuentos en verso para niños perversos. Moi interesante. De que trata? Trata de 5 contos clásicos. La Cenicienta, Juan y la bichuela mágica, Blancanieves y los 7 enanos, Rizos de oro y los 3 osos, Caperucita Roja y el lobo, los 3 cerditos. E por que en verso? Con rimas. Para niños, pillóns, pillabáns. Gustouche? Sí, Por que? porque teñen os finales distintos. Aos contos normales. Sí, E cal foi o teu conto favorito? o meu conto favorito foi Blancanieves e os 7 enanos. Por que? En que cambiaba tanto? Porque o Blancanieves era moi moderna e facía autostop. E os 7 enanos facían apuestas.
Apuestas de que? De pouco? De cabalo. Ai, que nanos máis traviesos. Bueno, vamos co segundo libro de Roald Dahl, que desta vez vai nos recomendar Neo. Hola, Neo. Hola, De que curso eres? de segundo de primaria. E de que conto de Roald Dahl nos ves a falar? De los Minpins. De que trata? Trata de que Billy é un neno que quería ir a un bosque, pero a súa nai non lle deixaba, e foi, e encontrou unha bestia, e entonces tuvo que subir a un árbol, e encontrou os Minpins. E mataron a bestia e volviu á súa casa. E que son os Minpins? Unhas criaturiñas? Sí, son como humanos, pero máis pequeniños e viven nos árboles. Gustouche ese conto? Sí, ao principio non, pero despois gustoume. Por que che gustou tanto ao final, entonces? Porque cando o Billy estaba no bosque, ti non sabías se iba a salir, se a bestia iba a comer, se iban a matar a bestia. E cal foi o teu persoaxe favorito do conto? Billy. Billy, o protagonista, Sí. o neno. Pois moitas gracias pola túa recomendación e xa damos paso ás últimas recomendacións de quinto e sexto. Xa temos por aquí o grupo do alumnado de quinto e sexto de primaria, que desta vez temos unha gran afluencia. Imos coa primeira recomendación dos libros de Roald Dahl, que nos la vai a facer Zoe. Hola, Zoe. Hola, De que curso eres? son de sexto de primaria, E de que conto de Roald Dahl nos queres falar? de Matilda. De que trata? Trata de unha nena que é moi lista e ten uns pais que son moi malos. E vai a un colexio. A súa directora é moi mala, en cambio a súa profe é moi boa. Gustouche? Sí, moi. Por que o recomendarías? Porque é así un libro moi visto e moi bonito. Sabías que había peli? Sí, Víchela. sí. Peli está moi ben, pero que dirías que che gustou máis, a peli ou o conto? Pois máis a peli, pero o libro redata así máis cousas del. O libro é máis concreto de outros asuntos. Moi ben. Pois imos coa segunda recomendación, que neste caso vai nola facer Xurxo. Hola, Xurxo. Buenas, De que curso eres? de sexto de primaria. E de que conto de Roald Dahl nos ves a falar? O superzorro. De que trata? Trata dun zorro e tres granxeiros. Os granxeiros queren matar o zorro porque el lles comía toda a comida. E daquela encerraron nunha madrigueira e os zorros, os raposos, iban facendo túneles por debaixo da terra hasta chegar ao suelo da granxa dos granxeiros e collenlle toda a comida e bebida. Gustouche? Sí, hombre, Por qué? moitísimo. Pois porque é un libro que fan moitas trastadas e o zorro a verdade é que é moi intelixente. Contanos algunha desas travesuras que facía o zorro aos granxeiros. Pois mira, o zorro foi á granxa dun granxeiro, á súa bodega, e rouboulle case toda a sidra e despois levouna pa a súa madriguera e fixeron unha festa cos animales que vivían baixo terra. E os granxeiros levaban ali meses esperando a que saliran pa fora. Dicían, van ter que salir porque van morrer de fame. En verdade, os zorros estaban se alimentando dos seus alimentos. Que listos estes raposos, Vale, imos coa seguinte recomendación, que neste caso vai nola facer Sabela. Hola, Sabela. Hola, De que curso eres? de quinto de primaria, E de que libro de Roald Dahl nos ves a falar? de Los cretinos. De que trata? Pois de unha parella de señores que son moi malos. Teñen unha jaula cunha familia de monos, unha casa sin ventás, e bueno, un día chega un páxaro que se chama páxaro gordiflón, que vai intentar pois que paren de facer cousas malas.
Gustouche? Sí, E por que o recomendarías? porque é moi divertido e hai moitas trastadas, como dixo Xurxo. Contanos que fixo o paxariño entón para intentar cambiar o comportamento desa parella tan mala. Todos os martes, pola noite, o señor Cretino ia ao seu árbol, que se chama o árbol morto, o árbol do seu xardín, e nunha pola poña sempre cola para que os páxaros que se puxasen aí despois non pudesen salir. E o mércores a súa muller collía os páxaros e cociñaba, preparaba unha tarta de páxaros. Entón o páxaro gordinflón deu un día de vacacións e como os monos sempre avisaban, o que pasa é que como os monos eran africanos non falaban o idioma de Inglaterra, e entón os páxaros non lle facían caso. Pero como o páxaro gordinflón sabía falar inglés, díxolles cantándolle unha canción que se pusasen noutro sitio. E o día seguinte a señora Cretino non puido preparar Menos mal que por fin os animaliños se saíron coa súa. A verdad que eran moi malos esa parexa. E xa, vamos coa última recomendación deste grupo, que vai nola facer Natalia. Hola, Natalia. Hola, De que curso eres? son de quinto de primaria. E de que libro de Roald Dahl nos ves a falar? Vou falar sobre o libro Los fantasmas favoritos de Roald Dahl. De que trata? Pois vai de varias historias de misterios sobre fantasmas. Por exemplo, unha historia de unha nena que ve un fantasma e outras moitas historias. Por que o recomendarías? Recomendaría porque cada vez que lees unha historia non podes parar hasta que a acabas. Entón é un libro que vai por capítulos? Sí, son como diferentes historias nas que se inspirou Roald Dahl para facer os seus libros. E cal dirías que foi a túa favorita das que liches nese A libro? miña- Que eu vexo que é super tocho, ten moitas páxinas. Sí, a verdade é que ten moitas páxinas. A miña historia favorita iba sobre unha nena que viña dunha familia adoptiva, non? Entón, habían morto os seus pais e o seu irmán. El veía ao seu irmán fantasma. ¡Qué medo! Entón, a nai estaba super preocupada, porque el decía, a súa nai adoptiva, estaba super preocupada porque decía, ai, esta nena ve fantasmas, non sei que. Entón, un día foi a donde había, o sitio de acollida, donde había acollido a nena, e preguntoulle, mira, esta nena ten un irmán? Si, ten un irmán que se chama Harry, que salvou na ela, iba no colo ca nena e tirouse pola ventana para salvar a nena. Buah. El morreu. Que Entón, terrorífico. pois agora ela está recordando ao seu irmán. E, a nai asustouse toda, pero ao final entendiuno e pois o fantasma viviu con eles. Moitas gracias pola túa terrorífica recomendación. Case podía ser de Xamaín isto. E cerramos este ciclo de programa dedicado a Roald Dahl, xa que fai 30 anos do seu falecemento. E anuncio vos, radiotueiros, de que o vindeiro programa será de lecturas sobre o Nadal, con uns libros que compramos na Biblioteca Ion moi guais para celebrar estas datas tan sinaladas.